Decepcionados, así se senten os profesionais do sector pesqueiro tras quedar fora dos descontos directos no combustible. Non entenden como unha actividade de primeira necesidade, tal e como se puxo de manifesto durante a época máis dura da pandemia, queda excluída desta bonificación. Tamén o tema do combustible, non? Que comenzamos o ano cunha decesión das máis grandes que nos podemos levar un sector pesquero, unha que teñan a diferencia que tuveron con nós, co sector pesquero tan importante, así como fomos esenciales na pandemia para o tema da pandemia, para traer alimento e unha pesca sostenible para a terra, para alimentar a población. Agora que se nos diga que se aguantan os 20 céntimos de subvención para o transporte, para a ganadería e a agricultura, e a pesca que a deixen libre, non? Que a deixen fora dos 20 céntimos. A Federación Galega de Confrarías analiza con preocupación a axuda proposta polo Goberno Central, xa que non cumpre coas súas expectativas. Moitas embarcacións non se poderán acoller ás subvencións, posto que se establecen en función da eslora, sen ter en conta a actividade real de cada unha delas. Ainda que se nos din que se nos vai a dar unha axuda que non, esa axuda para nós, hai que dicilo abertamente, é unha chapuza porque nós o que estamos reclamando era unha axuda dos 20 céntimos, o que vai ao surtidor, o que vai a traballar porque se lle axudara, e non esta clase de axuda, que ao final casi un 20 ou 30% vai a quedar, tens que devolver para a Hacienda, e outra que non corresponde ca realidade. Non se pode meter unha axuda por eslora de embarcacións, cando se cada unha embarcación máis grande traballa por dentro da ría, e unha embarcación moito máis pequena, que a diferencia desas axudas vai a traballar 3 veces ou vai a gastar 3 veces máis combustible que a outra.